A Mancomunidade Barbán Zarousa e o xo destino Ría de Muros Noia participan estes días na Feria Internacional de Madrid. Unha aposta polas experiencias durante todo o ano. Esta é a premisa que a Mancomunidade Barbán leva a Fitur con a emoción de descubrir. Un audiovisual que apela as emocións dos visitantes por experimentar as vivencias no destino Barbán A emoción de descubrir presenta un destino cheo de actividades de ocio, turismo activo, natural e no gastronómico, pero sobre todo incide na importancia dos lazos que se forzan entre os visitantes e a poboación local. Tamén o seu destino Ría de Muros Noia participa en Fitur cun formato diferente. Trátase dun documental que presentará o vínculo que hai entre a sustentabilidade e a Ría de Muros Noia. Gastronomía da Ría de Muros Noia, sostible por natureza, introduce a mariscadoras, pescadores, cociñeiras, hostaleiros ou profesores que contarán as súas vivencias neste territorio. Ademais, nesta ocasión asistirán como convidados dous dos, dos eco-influencers máis coñecidos do país. Trátase do popular mariscador Rogelio Santos e Marisa Maceiras, quen recibiu recentemente o premio nacional de gastronomía Talento Novo de España.